Ola, estamos na casa, pero non estamos parados. Isto é Aulas Galegas, un portal educativo realizado por profesoras e profesores sen ánimo de lucro. Creemos que ante a situación de illamento provocado polo coronavirus COVID-19 debemos ofrecerlle unha axuda educativa á sociedade. Nacemos para apoiar o alumnado, as familias e o profesorado a atopar recursos, materiais e outras actividades en galego. Non queremos substituir as indicacións que o profesorado lle fai ao seu alumnado nin o papel das administracións educativas. A nosa intención é ser unha fonte de recursos que sume no panorama educativo galego. Para o alumnado e as súas familias queremos publicar cada día material educativo novo. Terás os recursos clasificados por nivel académico e materia. E poderás encontrar unha sección de educación emocional. Nós estamos tamén cos maiores e por iso temos unha sección dirixida a eles e ás súas familias. A lectura permítenos viaxar sen sair de casa. Na vida é importante xogar e para iso xorde unha sección chamada Enredos na que vas pasar moito tempo. Para o profesorado temos unha páxina organizada por seccións. Ali podedes atopar enderezos a sitios web doutro profesorado galego. Estamos en aulasgalegas.org. Se tes algunha suxestión sobre novas seccións ou outro tipo de idea, non dubides en compartila desde a web. Podedes seguirnos nas nosas redes sociais, nas contas de Facebook, Twitter e Instagram, e tamén podedes seguir o cancelo Aulas Galegas. Dende a sección de infantil ofreceremos materiais para os distintos niveis que compoñan unha proposta atractiva e lúdica. Deste xeito, seguimos aprendendo en familia. Compartir xogos e rutinas cos máis pequenos da casa é agora moi importante. Desde primeiro ciclo, consideramos que agora, máis que nunca, a escola ten que chegar ás casas e queremos facelo de xeito lúdico e sinxelo, proporcionándovos ferramentas e recursos. Dende o segundo ciclo de primaria propoñemos actividades de todo tipo para aprender dun xeito diferente. Ánimaste! Dende o tercer ciclo de educación primaria ofreceremos materiais didácticos dende unha perspectiva máis lúdica e entretida. Desde secundaria e bacharelato demostraremosche que todas as materias poden ser entretidas e que a aprendizaxe agarda por ti fora da aula. Se queres colaborar nesta iniciativa, entra no apartado Contactos da nosa páxina e diríxete á sección que che interese. Comezamos hoxe mesmo e o máis importante, contamos contigo.